Antes da publicidade falábamos da vida que cada vez é máis cara neste mundo tan globalizado, con tanta inteligencia artificial, pois hai moitos que deciden deixar todo iso e volver a vivir na aldea. Hai algo máis típico da nosa terra que visitar ao veciño para botar o conto e marchar con algo da súa horta? Se hai unha palabra que define a xente das aldeas é, sen dúbida, a solidariedade. É como meus amigos, meus irmãos, algúns meus irmãos, xa. Se hai que pedir unha botella de aceite, pido-lla, ou sal, tamén veñen á miña casa e deixo-lla, e tomamos un viño xunto e un pincho sin problema ningún. Todos somos unha comunidade. Así é, nas aldeas sempre hai unha comunidade que te acolle. Non son poucos os casos nos que os veciños aportan do seu peto para axudar a outro a reconstruir a súa vida inteira. A confianza é tan plena que... Deixar as chaves, si te vas de viaxe ou que sexa, si deixaches a vitrocerámica encendida, plancha enchufada, si tes unha fuga de auga. Aínda que, como en todo, non é ouro sempre todo o que reloce. Tamén hai problemas, ata entre membros da mesma familia. É o caso de José Antonio e do Siteo, en Leas por un camiño, con ameazas de morte de por medio. Agrediu-me a mí normalmente, porque veus se meteron a finca que levo eu que lle dixen que por ali non pasaba. El con seus santos cojones que dixo que sí que pasaba. E gravándome con un teléfono móvil, que iso faino sempre, cando eu lle estou dicindo que non se pode facer. Claro, o sea, e amenazándome de morte, ademais. Logo está quen vai de vacacións ás aldeas e non entende o que supón vivir nunha. Manolo, veciño de San Xulián, contábanos que está farto de que a xente de fora se lle queixe do seu gando. Non queren ganao, eles queren estar aquí en San Julián, pero estar na ciudad, que estea a calle limpiña, que podan andar en zapatillas ou en zuecos ou en zapatos de tafilete. É que a forma de vida das cidades é totalmente distinta, onde o contacto co outro é pura convivencia. Nas aldeas, cada ausencia nótase e así como saben o teu nome, tamén saben cando botarche unha man. Saben que vivir na aldea ten a súa parte positiva, pero bueno, tamén as súas cousiñas. Non sei como lle irá esta parella, Ángela, coa que estiveches en Cerdeo Cotobade, que en plena pandemia decidiron mudarse e aí siguen, non? Pois si, nos hoxe viñemos ata unha comunidade rural que fai uns anos acolleu a unha parella, a Ana e a Santiago, que viñeron a vivir aquí ao rural e claro, de primeiras non vos puidestes integrar polo COVID, pero despois que tal? Xa coñecedes os veciños, levades vos ben? Sí, cando xa levantaron o confinamento e pudemos sair, o acollemento foi espectacular, tanto a nós como aos nosos fillos. Ti dixeches, voume integrar tanto que xa formas parte da comunidade de Montes, incluso. Sí, xa levo 3 anos. E que é o que máis che gusta de vivir no rural e coñecer esta xente? Pois, sobre todo, ter unha rede de confianza e apoio que calquera cousa que necesites están os veciños para compartir as alegrías, as tristezas e as necesidades. Claro, parte moi importante é que vos, cando viñestes aquí, Ana estaba embarazada e despois tivestes outro neno. Iso entendo que para o povo tamén foi de gran emoción, porque era traer xuventude aquí. Sí, sei que aquí o neno que había nacido último había sido fai máis de 20 anos, entón, claro, que viñera un neno, aparte como eu, que non para quieto, e móvese, fala con todo o mundo. O que ven sendo un neno. Sí, moi extrovertido, é un neno de campo, vaya, que é o que queríamos. Claro, vos queríades criar os vosos nenos no campo. Claro, nos criámonos nas aldeas, e gustanos a natureza, gustanos todo o que ten que ver co verde e menos asfalto. De feito, meus fillos están nun colegio rural, están moi ben, teñen de todo, cousas que incluso na cidade non temos, non? Eles están encantados, pero hai que mirar a outra parte, porque, Yolanda, vos, os daqui, os do povo, que tal levades que viñeran eles? Gustan vos ou botámolos? De maravilla. A mí me da gusto porque monté este bar el 14 de agosto y recibir gente con niños pequeños y tal, para mí es una alegría. E ti, Amalia, que xa estabas por aquí de antes, tamén che caen ben, gusta che caixa xente nova ou botámolos a todos? No, que veñan máis, eles son maravillosos, teñen 2 nenos, aquí non hai nenos, e a ver se fabricamos máis, eu xa non, pero bueno, que veñan máis, Eu creo que ese recado iba por ti, pero vou falar aquí con Estrella. Estrella, ti non eres siquiera desta parroquia, pero encántache esta parroquia, sodes todos como moi amigos. Pois si, eu non son desta parroquia, pero a verdade é que teño máis amigos aquí nesta parroquia que na miña propia parroquia. De feito, miña nai era nacida daqui de Aguasantas
E aquí vimos todos os fins de semana este bar que Yoli montou e somos unha familia de amigos e pasámoslo super genial. E que xa vedes, compañeiros, as comunidades aquí no rural son moito máis axuntadas e lévanse moi ben entre todos os veciños, son prácticamente unha gran familia.